Boa tarde a todos e a todas. Imos dar comezo ás terceiras xornadas de patrimonio da Asociación Cultural Monte da Estrela. Estas xornadas decorrerán nos 4 sábados de novembro, dedicando cada sábado a unha temática distinta. Hoxe será, digamos, o momento do patrimonio natural. Tamén quería agradecer, antes de comezarmos, a colaboración dos palestrantes. Se buscáis, pois, estas xornadas serían completamente imposibles de realizar. E, como non, pois, tamén agradecer ao Concello de Arteixo e a Deputación da Coruña a toda a axuda prestada. E xa sen máis preámbulos, cedo a palabra ao socio amigo Xavier Badal. Ola, boas tardes a todos. Teño a honra de presentar a palestra do historiador de Ferrolterra, Bernardo Domai, que tive a honra de conhecer este verán. É licenciado en Xeografía e Historia pola Universidade de Santiago de Compostela, é doutor en Historia Contemporánea pola Universidade de Zaragoza, é catedrático de Ensino Medio no IES Concepción Arenal, tamén veciño de Seixo, Mugar. Fixo unha pequena presentación así moi rápida da súa extensa obra, por se os interesa ler algún dos seus interesantes libros que ten publicados. Como vedes, bastante variada, en torno ao patrimonio marítimo galego e outros temas, que aquí podes ver. Tamén é coautor de todas estas obras que vedes aquí. Bueno, recibiu varios premios. Ese barco non é. Quero tamén comentar que máis adiante, bueno, por motivos de logística non podemos coordinar a exposición que ten Bernardo de embarcacións tradicionais con estas xornadas de patrimonio, pero agardamos que máis adiante o Concello de Arteixo nos permita expoñela, supoño que a partir de xaneiro, non? A partir do ano que ven. Está aquí, pero vai ser moi interesante e agardamos que veñades a visitar. E sen máis, cedo a palabra a Bernardo Domai. Bueno, yo quiero agradecer que estéis aquí, a estas obras. Que incluso quedé sorprendido cuando Xavier habló conmigo, pues no pensara nunca en inaugurar una jornada a una hora tan temperada. Francamente, ¿no? No sé vos, pero vengo a comer aquí. Así que doblemente agradezco. Bueno, la exposición de la que me cita Xavier corresponde a unos libros que hai que este libro. Pensaba equivocadamente que a exposición estaba montada, por tanto vou cambiar o enfoque. ¿No? Este é o seguinte, aí veríades que entre o que dixete se pusiste sobre mí está o seguinte, hai anos presentámonos un compañero meu catedrático de dibuixo máis eu, e logo na relación ao currículo que fixo Xavier, veremos que estou xubilado, xubileime, acudime esa lei López de xubilazos de 60 anos. E aquí que feriei sin artigo, entón, ser que a teatro que dibuixo máis eu, presentámonos a un concurso do Museo do Pobo Galego de proxectos etnográficos para Galiza. Un dos membros do xurado foi Felipe Arias, que vai falar aquí a semana que vem, que naquele momento era o goberno anterior de Galiza, era Director Xeral de Patrimonio, e gañamos o premio, pero non quero unha cantidade, Felipe Arias fixo o prólogo, precisamente ao volume, estes dos pasos que están aquí, e o premio era unha cantidade para facer con ela desenvolver o proxecto. O que dicimos foi facer unha exposición, a dotación económica era tan xenerosa que hasta nos sobraron cartos, que esa exposición, que cobra na edición nosa, dende o ano 2009 para acá, pasou por 30 e tantos lugares de todo o norte de Galicia e algún lugar do sur, por exemplo, Vigo ou Moaña, por exemplo. E que a exposición corresponde ao título que ten o volumen este, que as embarcacións tradicionais, non de Galicia, senón, como tínhamos que reducir o máximo posible os títulos dos libros, teñen que ter, bueno, caer ben, decimos de, nun momento foi de Lorbé ata Ribadeo, e finalmente acabou sendo aquí no volumen, do Arco Ártabro a Ribadeo. A exposición creo que ten un título.
Este me está desvendo aquí, este, a veces. Para mí foi un achado este pintor, Souto, un pintor de Ribadeo, que morreu no exilio en México. E que mirade por donde, outro día, que nos miñas máis, unha edición de unha obra de Cunqueiro, de Robert Cunqueiro, no ano 34. O que fixo as ilustracións deste libro, fixe de nos A mí este cuadro que tens aí detrás, que está en unha casa particular de Ribadeo, eu atopei, se vostedes que non fan o caso, unha boa reproducción como vedes, chamou moita atención porque recolle moi ben, a meu entender, o que o traballo no mar, no norte e no oeste de Galicia. Bueno, un traballo moi duro, moi duro, moi duro. Pero que, ademais, non sei hasta que punto, seguramente hai aquí xente que sabe moito máis de barcos, o que sei eu. Pero a mí hai xente que non tanto, non? Pero se vos fixedes algo demoradamente, verdes que o sistema de unir o remo a aparcación, evidente estrobo e tolete. Para mí non é normal. Eu teño mar a 20 metros da porta de casa. Na vía de Ferrol, non? Non perdín a remar así, xa bastante. Resulta que chegades costeando Galicia, chegades de Fisterra para baixo, os sistemas de encastrar o remo, no, na banda de embarcación, pois está que é diferente. Pero que nos vamos a encontrar, e que a sorprender, que descubrimos... Recordades cando falaba que en plan imbécil, a fronteira do Grelo? Non recordades que dicían que había unha fronteira, nos colocaba os galegos para co, que éramos atrasados, etc. E o mundo civilizado estaba do Grelo para logo, xa de pirafita para logo. Bueno, pero nos atopamos a fronteira do Grelo. Cando cheguemos aí, máis adiante nesta exposición miña, espero que me entendades, ben, Ben, entonces, para que estamos aquí? A min, cando falaron comigo, concretamente, nun encontro de locacións tradicionais en Ferrol, no mes de setembro, dos encontros de canos, casi, de Galicia, van, creo, 20 edicións, 22 edicións, pois, dimos un título, Patrimonio Marítimo Galego, e depois reducen algo, porque, claro, Patrimonio Marítimo Galego e as embarcacións de toda Galicia é un mundo que non chegaría a un congreso íntimo. Como estamos comprobando. Entonces, o que estamos aquí para falar de patrimonio marítimo e de embarcacións patrimoniais do norte e noroeste de Galicia, moi diferenciadas do que sería, o, para entendernos, de Fisterra para baixo, Fisterra cara sur, arriba e baixo. Entonces, este patrimonio marítimo galego noso, e é curioso dicir en Arteixo, que o mar que ten non é precisamente un mar para navegar nele, porque navegar por barraña manda truco, non? Que é un concello de Galicia costeiro que ten costa, pero costa, francamente, de moi difícil acceso para a navegación. Pois, pero curiosamente, o patrimonio marítimo para todos nós é un elemento fundamental da nosa identidade como povo. E, precisamente, en palabras de Felipe Arias, que abrangue o patrimonio marítimo. O patrimonio marítimo abrangue todo aquilo que está relacionado co mar, patrimonio material, que son as construccións, o mobiliario costeiro, os aparellos que permiten explotar a riqueza do mar. Estou lendo literalmente da presentación deste libro, que teño aquí copiado, e todo aquel que define, que me chamou a atención a expresión, como trebellos flotantes. Que un trebello flotante, calquera cosa que flote, claro. Entón, por trebellos flotantes se me inclúe, e fai moi ben, a pesar de ser un home de secano, como é Felipe, inclúe desde as bateas, claro, bateas do Mexirón, por exemplo, non? As embarcacións. Entón, creo que hoxe nos ocupamos. E, por suposto, hai outros elementos ao falar de patrimonio marítimo que os etnógrafos definen como patrimonio inmaterial. Que é o patrimonio inmaterial? Pois son as cancións, os refrás, as lendas, as denominacións dos peixes. A miña muller que é de Vigo, que hoxe chamei toda a vida, a miña vida América, chama de rapante. Por que non é xa? Ao cuento de vida, chamei de berberechos, a miña sogra chama de croques. Por que non é xa? E se eu digo no sur de Galicia, falo dunha parrocha, me miran mal. Pero claro, non podo chegar, eu, a mugar non se pide unha xou, mas non sabe que estou a pedir. Son alguns exemplos que estou ponendo. Entonces, nos, facendo este estudio, descubrimos moitísimas expresións que están aquí neste libro ao final, propias deste territorio, no noroeste e norte de Galicia, que nos distinguen e que son variantes lexicais que temos a pachenda aquí que Filipe Maiseu que aínda non viñan nos dicionarios ata agora que empezaron a encontrar. E vou ir polo medio metendo alguna
E se les parece, me paro ao final de todo a explicar unha desas expresións para que non se xaquen de as entender. Ahora, que sucede ao falar de embarcacións? Esta embarcación que ven aí detrás, no mar bravo, bueno, que a xente que non entenda moito isto era cara, e aquela ola que ven alá por debaixo do sol, pasa aí por riba, non? Este é o miño que está aquí pescando con unha liña, pescando con unha tanza por banda, que está aguantando a embarcación pequena como pode, e por outro lado, calquera que entenda isto, estará de acordo comigo que quem vintu isto entendía de embarcación e entendía de mar. Entonces, estas embarcacións, que sucede? Que pasa aí como os arados. As embarcacións e os arados foron construídas para o traballo. E a mudanza dos tempos elevou a que os arados de madeira que eran arrumbados, absolutamente, e que os cambios tecnolóxicos, os cambios de modos de producción, e a rendibilidade, a movilidade que hai propia, que é propia dunha actividade económica moi cambiante, como é o mundo do mar, moito máis cambiante que o mundo da terra, da agricultura, pois foi traendo a todo, pero especificamente ao mar, foi traendo novos materiais que foron introduciéndose. Eu que teño 61 anos, aprendín a pescar unha liña que era de fibra vegetal, e as redes que había nas casas dos meus veciños eran de fibra vegetal, e me atrante despois, comenzando a década dos 60, e cando empezaba a pasar os plásticos, e por tanto as redes de plástico, e eu vin as nasas de bimbios, e agora, por suposto, hai ainda, pero para que? De exhibición, ou porque é moito máis barata que mercala noutro lugar, non? Eu vin ainda a pescar calamares, o pescar bonito, o cebo feito con casca, con folla de maínzo, con folla de millo, agora xa non. Pero, curiosamente, hai elementos nestes cambios que se producen. Con estes novos materiais, hai unha adaptación, hai unha transformación e desaparición mesmamente dos vellos oficios, moitas veces. Por exemplo, pensen proxectos cesteiros. O cesteiro, que estou falando lá aplicado ao mar, que había variedade enorme de cestos que tiñen un uso determinado cada un deles, para un tipo de actividade de pesqueiro, para transportar o peixe a terra ou ao mercado, diferente, non? E moitas ferramentas desas, moitos materiais deses,